Le damos ya. Voy a cargar esto. A ver si me hace. Probando, probando, probando. Hola, hola, hola. Sí. Sí, sí. ¿Te lo pones tan grande? No se da igual, si yo voy a mirar el partido. Aquí ya tengo que mirar. Yo que estudio periodismo, es que soy denunciable y es que ni siquiera lo comprobaron. Pero que aquí en el fútbol vale. No te compro. Así tengo apoyo. Benvidos ao terceiro e cuarto posto do campeonato junior de Galicia. Hoxe teremos o encontro entre o Corbis de Monforte de Lemos e o Calasancias da Coruña. Xa vemos os equipos no campo. Os dous conxuntos caeron nas semifinais.
ante o San Sadurniño e o Boiro, que disputarán a final deste campeonato júnior. E agora estamos a ver os xogadores que saltan o campo. Vemos a Pablo Allegue no Calasancias. Tamén vemos a Teo, o central, que xa vimos facer puntos na semifinal. O líbero Álvaro Rama. O colocador Álvaro Souza. Arranca o partido co saque do Corbis. Ataca Aba, gran ataque, defende Mariño. Terá que recuperar o líbero do Corbis. Pasa a Frívol. Xoga por 4 Allegue. Esnaquiza esa bola, pero vai directamente cara fora. Punto para o Corbis. Irá o saque Gael. Saque flotante de Gael cara ao líbero. Atacan por Teo polo central. Coloca o propio Gael. Pasa un ataque fácil. Xogan de novo para Pablo Allegue. Ese bloqueo quedou separado da rede e cae o punto para o Calasancias. Agora sacará o colocador Álvaro Souza. Saque flotante. Moi boa recepción. O ataque polo central. Parece que o Calasancias vai insistir por Pablo. Coloca agora Cota a zona 4. Logran sacar o block out. Moi boa decisión. Xogou inteligente contra o bloqueo e sacou o punto. Saque flotante. Boa Rece, xogan polo medio. Primeiro tempo con Teo. Moi ben defendido. Agora erra no ataque Gael. Diríxese Pablo Allegue, que está a xogar de receptor. Saque en salto durísimo, pero directamente para fora. Xirou demasiado o ombreiro. E o punto que é o do lado Corbis. Agora sacará Pablo, central deste conxunto. Tamén opta polo saque en salto. Moi bo saque, sen problemas para Pablo. Atacará Aba, pega no bloqueo. Terá que pasar unha bola relativamente fácil, pero erra no ataque Mariño. Cae o punto para o Calasancias. Sacará Teo. Entra Javier polo líbero. Vai Teo saque. Bo saque flotante. Queda lleno medio a recepción. Saca outro block out Daniel Tomás. O Corbis ten que xogar con ese bloqueo, un equipo máis alto que ten en fronte. Outro saque en salto do Corbis, moi bo saque. Non puido facer nada Califano. Gran saque de Pena, que repetirá. Saque en salto, agora queda na rede. Quedoulle un pouco baixo o contacto ca bola. E agora prepárase un dos grandes xogadores do Calasancias. Vai Aba. Sacará flotante. Saque curtiño. Complicou moito a recepción. Teñen que pasar un ataque fácil. Xoga polo medio. Moi bo ataque de Javier. Punto para o Calasancias. Buscou ese fondo entre zonas 6 e 1. E sacou o punto. Seguirá Aba o saque. Continúa o saque flotante de Aba, moi bo saque. Reciben Tomás, xogan polo medio, enganchou na moi arriba cos dedos Germán e foise a bola polo fondo. 5-6 no marcador. Pablo Allegue anima o seu compañeiro para continuar no saque.
Agora o contacto non foi tan bo, pero complica a recepción igual. Ten que colocar desde 6. Non están a topar unha boa recepción, que está complicando as colocacións. Rescata o Corbis como pode, pasa free ball sen problemas por Calasancias, que insiste polo central, que agora empuxou a bola e saca o punto. O Corbis non logra desfacerse do saque de Aba, que os pon 5-7 xa. Moi bo saque de Aba, pero a recepción tamén foi moi boa para habilitar o colocador e xogar polo central. Moi bo ataque de Germán. E a verdade é que a recepción foi moi boa de Vázquez. Agora vai o capitán do Corbis, Daniel Tomás. Bo saque que complica a Califano. Ten que colocar Javichu ao central. Cota xoga atrás pola zona do posto. Moi intelixente Mariño. Xogou co bloqueo. E o que ten que facer este Corbis, que quizáis vai ter difícil pasar por enriba dos grandes xogadores que ten o Calasancias, pero están a xogar inteligentemente. Cando saca Daniel Tomás, moi bo saque, xogan o zagueiro co posto. Parece que hai algún problema. Parece que deron outra bola no terreo de xogo, pero xa lles devolven a bola que tocaba. Parece que non pasará nada. Diríxese Califano saque. Flota ese saque, curtiño pero sin problemas para a recepción do Corbis. Meteu unha boa rosca e si o árbitro concede o punto. Eu tiven as miñas dúbidas, pero declara que foi dentro. O punto de Díaz. Vai o saque Germán. Flota o central, un saque bastante alto. Unha recepción algo pasada. Punto para o Calasancias. Tivo que facer o que puido o colocador. Cintou esa bola que se lle pasaba moito. E agora vai Javier, que pon Javicho na súa camiseta. Saque flotante. Cota xoga para a zona 4. Quedalle moi separada esa bola. Agora ataca Llegue directamente cara fora. Estamos vendo que Pablo está sendo o xogador polo que máis opta o Calasancias no ataque, pero agora errou. Saca Mariño, bo saque flotante, pero sin problemas para Califano. Bo ataque de Teo polo central, un xogador que salta moito. Quizás falta de imprimir un pouco máis de potencia. Agora xoga Pablo a Llegue. Meteulle moi boa rosca, tocou na parte superior do bloqueo de Cota e nada puido facer a defensa por recuperar esa bola. Vai o saque Álvaro Souza. Saque flotante, curtiño, complica moito, non poden salvar. Moi bo saque, o que Daniel Tomás non puido levantar. Seguirá o saque o colocador. Bo saque flotante de novo. Están ya quedar as recepcións moi cortas o Corbis. Volven a atacar contra o bloqueo. Xoga por 4 con Pablo. Moi boa finta. Mete a olla nesa zona 3. Tempo.
Voltan xa os xogadores ao campo. Seguirá o colocador do Calasancias o saque. Saque de flotante. A recepción moi mala de Daniel. Errateo no contacto ca bola e manda cara fora. Por agora igualado 10-12, pero quizáis está a mostrar superioridade o Calasancias. Vai ter que mellorar o Corbis en recepción para compensar quizáis esa falta de centímetros. Miguel de la Gama, adestrador do Corbis, seguro que lle indicou os xogadores do seu equipo que debían mellorar nesa faceta de recepción para habilitar mellor o seu colocador. Agora vemos o saque do Corbis. Xogan de novo polo medio, volve a apostar por Teo, que complica. Pasa Daniel o ataque, volve a pasarse esa defensa de Califano. Punto para o Corbis, que está vivindo dos erros do Calasancias. Seguirá Díaz o saque. Animan os afeccionados do Corbis. Moi boa rece do líbero do Calasancias para que Aba esnaquiza a bola en zona 5. Grazas Álvaro Rama o líbero, que puxo unha bola excelente para o seu colocador. Pudo Aba rematar a placer. Agora sacaba Pablo en salto. De novo erra no seu saque. Pode que a próxima vez que lle toque sacar cambia saque flotante tras los dos erros. Veremos. Volta o saque en salto tamén para o Corbis. Califano pásaselle a recepción. Coloca o central Germán para un duro ataque de Cota. Agora ataca Aba inteligentemente. Non era unha bola fácil, non tivo moita carreira e decidiu buscar a zona de conflito onde non había ninguén. Vai Teo, o central, saque flotante moi longo. Acabou tocando o posto do Corbis, unha bola que non está seguro de si caía na liña ou non. Decidiu por o pé ante a falta de recepción por parte dos seus compañeiros, pero concederon o punto. Moi bo saque de Teo, volta a bola ao campo do Calasancias, pero a defensa pásase. Hubo rede de Germán, indicaba o árbitro, e toca pedir tempo de novo a De la Gama. Voltan os xogadores ao campo de novo. De la Gama sabe que os seus xogadores ten que cambiar xa o seu xogo. Non se lles pode ir máis o Calasancias. Veremos se Teo segue ben no saque. Daniel de Tomás está a recibir mellor xa, pero seguen sen chegar esas bolas á zona cómoda para o colocador. Agora toca que coloque o líbero, ataca o propio colocador. Cota xoga para Daniel, que busca a finta, pero tocou na parte superior da rede, non foi bloqueo e non decidiu seguila. Seguirá Teo o saque.
Saque flotante moi bo. Daniel devolvelle a bola ao Calasancias, que aproveita atacando polo central. Casi recuperan, pero non puideron facer nada. Foise ás gradas. O Corbis necesita un puntiño máis en defensa, en recepción. Ten que ser superior nesta faceta o Calasancias se quere ter oportunidade. Saque de Teo, outra vez moi mala recepción de Daniel. Terán que pasar a free ball. Atacará Aba, ataca con todo e saca un blockout moi cómodo. Quizáis de la Gama empeza a pensar en meter algún cambio ante os continuos erros. Ahora pasan a recibir 4 xogadores no Corbis. Mellora esa recepción. Puido atacar Germán. Ahora ataca Califano. Boa recuperación do líbero. Daniel Tomás fintou, fixo un extraño. Califano pasa de dedos. Daniel Tomás agora mellor. Corta, vai de primeiras cunha fintiña, pero recuperou Calasancias, que pasa a bola de brazo. Xoan polo medio. Bo bloqueo, pero bo apoio do colocador de Cota por parte do Corbis. Pasa frivolaba. Cota ahora placer para Daniel. Quedoulle un pouco interior esa bola, pero logrou resolver Daniel. Ataque fácil. Estamos vendo que cando o colocador do Corbis defende, entra a atacar. Espera que o líbero ya poña. Moi bo ataque de Aba. Aproveitou ese bloqueo separado que tiña o Corbis, provocando que lle caera a bola no campo e sacando outro punto. 12-20, xa unha diferencia moi grande. Saque flotante de Teo. Xogan de novo para Daniel Tomás. O apoio non estivo correcto de todo aí. Non puido rescatala Vázquez. Gael está cubrindo a Daniel Tomás, está a recibir moito mellor. Germán ten que fintar unha bola que Cota lle deixaba atrás, pero logrou facer o punto. 13-21. Vai ter que mellorar moito o Corbis se quere ter a oportunidade. Ben, o saque forte do Corbis, saque flota, saque en salto, moi duro, pero ben recibido. Cota agora xoga por atrás, unha bola que se pasaba un pouco, pero Mariño foi moi inteligente, fintou cara ao fondo e sacou 14-21. Animan para o saque de Cota de novo. Saque en salto, agora non contacta ben con esa bola. Enganchou a parte superior e foiselle por completo. 14-22, 3 puntos para que o Calasancias leve o primeiro set. Saque de Aba agora. Pásaselle a recepción, ten que pasar a cinta Germán. Califano pasa unha free ball, poderemos considerar. Cota xoga por zona 4. Logrou rescatar Mariño. Ataca Aba. Non se complicou, un ataque intelixente por arriba, buscando o fondo. 14-23. Miguel de la Gama vai ter que pensar en como mellorar o seu equipo. Bo saque de Aba. Cota xoga de novo polo medio con Germán, están a bloquearlle moi ben. Cota coloca unha man, pero Mariño quedoulle esa bola moi despegada e non puido facer nada. Ten punto do set. Calasancias. Aba intentou un saque curto, errou por completo. Agora vai o capitán do Corbis, Daniel Tomás. Saque flotante. Busca Califano, quedalle atrás a recepción, coloca Pablo como pode, cinta o propio Califano. Pita punto, se non me equivoco, por invasión.
16-24. Saque directamente para fora de Daniel Tomás. Fixo un mal set e leva o primeiro Calasancias. Es mejor. La posibilidad por ahí. Voltamos co segundo set. Vemos que no Calasancias van a seguir os mesmos xogadores. No Corbis entra Sanjurjo. Inicia co saque o Calasancias. Erra o seu colocador. Directo contra a rede. Souza. E Corbis irá o saque con Cota, que complicou co seu saque en salto a rede do Calasancias. Bo saque, pero Pablo está excelente. Xogan polo medio. Quedoulle baixiña a bola a Teo. Contactou de forma dificultosa e mandou na contra a rede. Seguirá Cota, saque en salto. Moi bo saque, durísimo de Cota. Aí non había opción, non tivo chance Álvaro Rama. O contacto foi lateralmente, non cortou ben a bola, tiña os brazos moi rectos e foiselle cara atrás. E agora erra Cota. Foise medio metro da liña de fondo. Vai Pablo Allegue, insiste co saque en salto. No, agora flota, cambia no último momento. Germán finta esa bola por central, rescata como pode o colocador do Calasancias, que sabe que pode resolver moi fácil con Aba, que está a topar os puntos cómodamente. Seguirá Pablo no saque. Vai Pablo, saque flotante, xa se olvidou do saque en salto tras os erros do set anterior. Moi bo ataque de Sanjurjo agora, o xogador que entrou para este segundo set. Pon o 4-2, xogando contra ese bloqueo. Vai Daniel Tomás, que tivo un mal primeiro set.
Agora fai un bo saque que complica a recepción, terá que pasar a Frívolo Calasancias. Germán cede a de dedos, logran atacar por zona 2 e agora gran bloqueo de Germán que hundiu a bola e consigue o punto para o Corbis. Os de Monforte están a sair mellor, aparentemente. Daniel Tomás fai un bo saque, Califano deixa en zona 6, aí hubo dobres, clarísimo. O Corbis ten que aproveitar esta racha, sacar todos os puntos que poida. Mala rece de Califano, parece que está a ser o xogador que buscan no Corbis. Atacou a Llega agora, un bo ataque, pero defendeu sin problemas o Corbis. Intentou tocar nese bloqueo, sacar un blockout, pero estuveron máis listos. Os xogadores do Calasancias devolveron ben a bola e os apoios erraron no Corbis. Anima o Calasancias para o saque de Teo, bo saque curtiño, complicou o líbero, ataca Díaz, que saca o blockout a Aba. Moi intelixente aí, e non era fácil, era unha bola bastante separada. Prepárase Germán para o saque, no, pita nulo árbitro porque entrou unha bola no terreo de xogo. Agora sí. Flota Germán, moi bo saque, pero Pablo recibe ben, atacará Aba. Aba está a xogar moi inteligentemente, hasta que as bolas complicadas sempre mira o campo rival, busca as zonas de conflicto donde non hai ningún xogador, está a topar moitos puntos. Recibe agora o Corbis ben, atacan por central, pero o bloqueo impúxose. Agora pasan de dedos, rescata como pode Califano. En primeira instancia saltou o bloqueo, despois deuse conta de que o rival ia pasar, separouse un pouquiño tarde, tivo que esperar a caer e non hubo opción de tocar esa bola fácil, de rescatarla e mandouna para fora. Ahora un saque horrible de Sanjurjo. 8-5, vai Califano saque. Anima Daniel Tomás para a recepción do Corbis e Califano saca en salto moi arriba, xoga unha bola rápida para Díaz, moi bo ataque. Sorprenderon agora o Calasancias cun ataque rápido, pillou a contra pero bloqueo e sacou un moi bo punto. Saque flotante que se lleva completamente a Álvaro Rama. Non está por ben os brazos o xogador do Calasancias. Insiste, pero agora recibe moi ben. Ataca Pablo Allegue, pero directamente cara ao fondo. Non meteu ben a rosquiño final. Un xogador o que lle gusta o xiro de muñeca, que a bola baixe ao final, pero quedoulle moi longa e errou. Volto saque flotante, recibe dedos Pablo Allegue, ataque brutal de Javier, moi boa colocación a que lle cedeu Álvaro, e sacará o propio Javier. Moi bo ataque, percutiu excelentemente. E aí vai o saque flotante Javier. Falta de rotación no Corbis. Parece que foi erro de Cota. Recibe ben, tocou a rede, intentou facer a finta,
Parece que Cota quedou un pouco desconcentrado tras a falta de rotación anterior. Importante que este xogador non se desconcentre. Dos mellores xogadores ata agora do Corbis. Agora erra o saque Javier. O capitán Daniel Tomás anima a Cota para que olvide o erro anterior. Prepárase para o saque Pablo, saque en salto, erro, saque contra a rede. Ahora anima o Calasancias para o saque de Álvaro, saque flotante, reciben Daniel Tomás, xogan polo medio, moi bo ataque de Germán, pega contra o bloqueo. Saca o block out. Saca Cota. O saque en salto. Recibe ben o... Bueno, como pode o Calasancias, foise un pouco a zona 4. E agora resolve sin problemas Saba e Pablo Allegui irá o saque. Parece que volve a optar polo saque en salto durísimo. Volve esa bola, recuperan con ese saque a bola. Tacateo. Non existiron os apoios. Califano non foi a apoiar o central ante ese bloqueo do Corbis. Que a bola na zona onde debía estar el. E punto sinxelo. Mala recepción agora de Álvaro Rama. Fóiselle por completo e pide tempo Calasancias. Asier non estaba moi contento cos xogadores do seu equipo. Tiveron un set relativamente fácil anteriormente e agora non están a xogar moi acertadamente. E agora Daniel Tomás erra o saque. Esperaba decisión arbitral, parece que non veu ben, pero claramente foise por un metriño esa bola. Anima o Calasancias. Ten que revirar o marcador. Saque de Teo. Daniel Tomás recibe moi ben agora. Colocan para Díaz. Están a xogar bolas moi separadas. Esa defensa pegou no teito. Bueno, na barra de metal da lona. 16-11. Ten que aproveitar o Corbis esta ventaxa. Fala de la Gama co seu líbero con Vázquez, aproveitando que sae polo central. Saque de Germán, boa recepción. Álvaro deixa atrás para Aba, que está a ser o xogador máis resolutivo do Calasancias. Non está buscando ataques duros, está a xogar inteligentemente. E agora irá o propio Aba ao saque. Prepárase Manuel Aba. Saque flotante. O saque, Daniel Tomás agora mellorou moito en recepción neste set. Moi bo ataque polo medio
Pablo Rodríguez aproveita esa excelsa colocación e repercute nun punto para o Corbis. Agora cambia Sanjurjo por Mariño, un xogador que iniciou no primeiro set. Parece que confía máis de la gama no saque e quizás na defensa deste xogador, pero erra o saque. O Corbis non pode errar neste set. Vai Califano o saque. Agora flota o xogador do Calasancias. Daniel Tomás moi ben na recepción. E Díaz saca o punto. Foi xusto contra a línea. Prepárase Díaz para o saque. Saque flotante. Bo saque hacia Pablo Allegue. Quedou un pouco baixa a recepción, pero nada que non poda resolver Álvaro. Xoga por Javier, o seu central. Este un da bola. O propio Javier diríxese o saque. O xogador máis alto que vemos no campo. O central do Calasancias que saca flotante agora. Recepción axustada, resolveu ben Cota, pero pasaron unha bola fácil, ataca Pablo, finta, bo bloqueo, coloca Pablo, pasa Álvaro como pode esa bola. Cota xoga por zona 4 con Daniel. Moi bo ataque de Daniel. Non logrou o Calasancias levantar esa bola. E agora vemos que entra David López. O saque e tamén para defender en lugar de Pablo Rodríguez, o central. (19-14). Teno cerca o Corbis, saque flotante, bo saque. Recibe en Califano, Álvaro xoga unha bola rápida con Pablo. Estivo ben o bloqueo, volta Pablo. Xogou ben a bola, pero defendeu na o Corbis. Daniel Tomás encheuse de bola cando non debía. Unha bola que quedou moi despegada, zona 6. Cando ele está arriba, teria que pasala máis fácil e fixo unha mala rotación de ombro. Cota xoga polo medio con Germán. Deulle tempo esa bola para atacar, pero o árbitro di que foi fora. Eu creo tamén que foi fora. Reclamaba o público, a afección do Corbis que era dentro, pero eu creo que sí foi fora por medio metro. Saca Álvaro, bo saque flotante. Finta Cota, pero Álvaro estivo atento. Va a pasar unha fribol. Erro garrafal aí, non se pode errar unha fribol. Defendeu unha moi mal. Provocou unha devolución para o Calasancias que aproveitou e fixo o punto. Erro de Mariño. Sigo saque flotante o colocador Calasancias. Recepción perfecta para xogar polo medio. Agora si está aí o apoio do Corbis. Daniel Tomás busca a finta. Rescata mal, pega contra a parte superior da rede. Logo cae no campo, non estivo atento Teo para salvala de todo. 20-17. 3 puntiños que separan o Corbis e o Calasancias. Saque en salto de Cota, queda na rede. O Calasancias xa está preto. Ademais ten o saque de Pablo Allegue, que erra Pablo, un dos xogadores importantes deste conxunto. Non está moi acertado hoxe, necesítano para marcar diferencias. Vai o capitán Daniel Tomás. Saque flotante, queda aí atrás o líbero do Calasancias. Coloca moi ben Pablo Allegue de brazos, pero imponse o bloqueo do Corbis. Gran bloqueo, gran punto.
estivo atinado Cota e pide tempo Calasancias. Vale. Asier estivo animando os seus xogadores para que lle den a volta a este set. De la Gama seguramente comentou que nada de erros, a estar fortes na red e a defensa. De novo, cando pide tempo a Asier no saque de Daniel Tomás, que errou os dous saques tras los tempos mortos. Algo que non se pode permitir. E agora vai Teo, saque flotante. Queda moi mala recepción agora Daniel Tomás, encadea dous erros, esperemos que non lle afecte. Coloca para atrás, hacia Aba, logran defendelo. Cota non foi a colocar, non pediu axuda. E toca pedir tempo a De la Gama tras este grave erro. De la Gama non estaba nada contento tras o grave erro de comunicación do seu equipo. Seguirá o central a sacar do Calasancias, Teo, xogador con moito salto. Bo saque flotante, queda allá atrás a Germán, toca que coloque o líbero, bo ataque que vai sempre rescata ben Pablo, pasará Frivolaba. Cota defende esa bola, toca que coloque o líbero e o bloqueo errou, non puxeron ben os brazos contra a rede, estiveron separados 23-20. Desfaise o cambio, agora que sube o central, agora que entra Pablo Rodríguez a xogar polo medio, irá o saque Germán. Saque flotante, queda contra a rede. Creo que o Corbis debería buscar no saque a zona entre Álvaro Rama e Califano, que son quenes peor estiveron recibindo no Calasancias. E Daniel Tomás volve os erros, estivo moi ben ao inicio do set, pero agora hacia o final está a errar moito, xogan polo medio. Javier non dio agora, impúxose no bloqueo. Finta agora Díaz, complica, pasaba Fribol, Daniel Tomás ven na defensa, xoga unha bola con Díaz, moi boa bola, que pon Cota. Set axustado, 24-21, necesita só un punto o Corbis para sumar un set no seu marcador por 1-1. Saque flotante, moi alto e longo, xoga polo medio con Javier, rescata ben Sanjurjo. Cota xoga unha bola moi separada, zona 4, pegou na rede, pasou o campo Calasancias. E agora, espectacular Pablo Allegue. Atacou dende 6, ataque zaguero do punta, e saca un blockout moi complicado, tempo de la Gama.
os xogadores ao campo. Vai o saque Califano. Saque flotante, recibe ben Daniel Tomás, pega no bloqueo Pablo, Álvaro xoga para Aba, moi bo ataque de Aba. E o xogador máis fiable no ataque do Calasancias. Tamén o central Javier, estivo moi acertado. Sobre todo imponse físicamente e Aba técnicamente. Segue Califano, saque moi longo, Daniel Tomás recibe de dedos ben, vai Díaz con todo, tocou no bloqueo, efectivamente 25-23 e 1-1 no marcador. Porque me parece que tamén en infantil aparecía o verlo e estuvo con él. Tomando tamén. Voltamos o terceiro set. Terá o saque o Corbis. Irá Cota o saque. R1 para Corbis, R2 para Calasancias. Aí está o colocador nesa zona 2. Ataque rápido con Pablo Allegue. Escoitouse como pedía Super. Moi bo ataque do Calasancias e boa colocación de Álvaro Souza, que agora vai o saque. Boa recepción de Daniel Tomás. Xogan para 4. Tirou a bola a Cota. Agora ataca dende atrás Pablo Allegue, que tamén se enche de bola agora. Debe xogar máis intelixentemente unha bola tan separada. Buscou pegarlle con todo e errou por completo. Agora vai o capitán do Corbis. Saque flotante, moi longo. Álvaro ten que colocar de brazos. Cando non sabe que facer, buscaba. Este sempre complica o Corbis. Non estiveron atentos os xogadores do Corbis para ir á segunda bola que provocaba a mala defensa.
Pelagama falaba co seu capitán. O segundo árbitro retira unha bola do xogo. Vai o saque Pablo. Saque en salto moi forte. Vaise a Daniel Tomás, pero salva moi ben Cota, pasando pola zona habilitada da rede. E agora Aba, como non resolve, pero punto, dano pola rede, pero o ataque foi dentro. Parece que se lastimou Pablo Allegue, queixase da man. Esperemos que non sexa nada. De feito hai o saque en salto, así que non debeu ser moito. Saque durísimo que se vai para fora. Ten un saque en salto moi potente, pero non está a ter precisión hoxe en exceso. Vai o central, Germán. Saque flotante. O saque hacia Califano. Xogan para atrás, para Aba. Cota agora coloca 4. Pásase a defensa de volta ao campo do Corbis, que ataca, concede o punto, di que entrou esa diagonal. 3-3. Seguirá Germán o saque. Saque flotante, moi longo. De central a central. Agora vai Teo a sacar, saque flotante. Recibe Daniel Tomás, ataque polo medio de Pablo. Bo punto. Baixou ben a bola e non estivo acertada a defensa do Calasancias. Saque do Corbis. Xogan atrás para Aba. O chimpo do xogador do Calasancias foi moi bo, claramente por riba do bloqueo rival, e logra o punto. Aba está a ser o mellor xogador do partido, sen erros. Saque flotante, quedalle no medio a Daniel. E ataque resolutivo do Corbis, buscou o fondo en zona de conflicto. Díaz, que vai ao saque. Fixo un moi bo ataque e agora tratará de facer un mellor saque. Saque flotante, busca Califano, moi bo saque. Foise a recepción cara atrás, provocando que pasen a Free. Cota xoga rápido para el 4, pero o bloqueo frenou esa bola. E agora Aba fixo un moi bo ataque, moi ben defendido polo líbero do Corbis. Rescata Aba, Álvaro xoga polo medio, Javier busca fondo da zona 6. Moi bo ataque, moi inteligente Álvaro, que só tiña esa opción, tirarla a 4, xogar por 6, xa que o seu posto non estaba habilitado tras levantar a bola. Califano saque, flota moi longo, directo para fora por varios metros. Seis a 6 no marcador, máxima igualdade. Pablo saque, saltará, cae ben ese balón, pero Califano recibe moi ben, xogan por Pablo Allegue. E parece ser que tocou a rede. Polo ataque claramente ia superar o bloqueo do Corbis, pero ese contacto ca rede provoca o concederlle un punto ao equipo rival, que se pon 7 a 6. Pablo saltará de novo.
Saque en salto, Pablo Allegue, quedase un pouco longa, pero resolve en Álvaro xogando polo central. Agora Cota xoga por 4 con Daniel Tomás. Busca a liña da zona 5, atopouna e saca 8-6. Non sae do saque Pablo, de novo saltando, saque en salto. Mellor recepción agora do Calasancias, e Aba está a xogar excelentemente. Deulle un pouco de tempo esa bola no aire, esperou a que caera o bloqueo e baixouna para unha defensa imposible por parte do Corbis. Agora prepárase Javier, saque flotante, saque que recibe Germán o central. Agora ataca Daniel Tomás, pita o árbitro, punto para o Corbis. Creo que pitou rede, pero non estou seguro das indicacións arbitrais. Nove a 7 no marcador. Saca Cota, queda na rede esa bola. E agora vai o colocador do Calasancias a sacar. Saque flotante de Álvaro. Recibe ben Daniel Tomás, un pouco pegada a rede, pudo atacar Germán, pero bloquearono. Cota pasa frívol de dedos, Aba defende, habilita, colgouse da rede. Sanjurjo ou Germán, non estou moi seguro cal dos dous foi. Álvaro saque flotante. Recepción un pouco mala por parte do Corbis, ataca Sanjurjo, queda no campo o Calasancias, fintateo, Cotapona para Sanjurjo. Non creo que tocou unha varilla. Punto para Calasancias, saque flotante, moi bo saque, Rasiño na rede, pasará frívol o Corbis. Califano defende, xogan para Aba, non baixou ben esa bola agora, sigue Sanjurjo, choco bloqueo, ataca de novo Aba e xoga contra o bloqueo, cae a bola no campo do Corbis. Punto para Calasancias. Aba está mostrando a súa superioridade. Buscou un saque curtiño Álvaro, pero errou por completo. Agora vai o saque Daniel Tomás. Saque flotante moi longo. O capitán do Corbis está a equivocar moito neste partido. Se ven no segundo set, ata os 20 puntos aproximadamente estivo moi acertado, logo comezou cos erros tras fallar un saque. E outro xogador, tamén o capitán do Calasancias, que está a fallar moito, en Pablo Allegue, un xogador que necesita este clube, este equipo, para sacar o partido. Un dos xogadores de máis calidade do Calasancias. Prepárase Germán, o central sacará flotante, a piques de pisar a liña, e falando de liñas, ese saque foi directo á liña de fondo do campo do Calasancias, saca o punto directo co saque, un ace. Vai o saque Germán. Saque flotante. Pablo recibe moi ben de dedos, xogan para Aba, defensa co pé de Daniel Tomás, pasará a Free Cota, o ataque foi excelente de Aba, ahora xoga fintateo por central, Cota deixa unha colocación bastante mala, tuvo que pasar a dedos Sanjurjo, de novo Aba, atacou moi acertadamente buscando a liña, saca o punto. Aba está a ser balsámico para o Calasancias.
xogador máis resolutivo con diferencia. Cando se prepara Teo para o saque. Ten un bo saque flotante, un saque seguro. Xogan agora por 4. Pegoulle con todo, pero defendeu o Calasancias. Pablo Allegue mandaba un ataque cara ao fondo, defende Allegue agora, xogan de novo por Aba, hunde a Aba, moi bo ataque deste xogador que está a ser dominante hoxe. Sempre está por enriba do bloqueo do Corbis, salta moito e ataca intelixentemente, unha combinación peligrosa que está a complicar o partido para o Corbis. Sacateo, recibe Daniel Tomás, quedalle unha mala recepción. Complicaba a defensa de Califano, Allegue erra, saltou mal, cruzou o ombreiro e mandou o balón contra a rede. E agora vai entrar Mariño en lugar de Sanjurjo para o saque. Fixo este cambio no set anterior, errou Mariño, veremos se agora atina co cambio. Saque flotante, busca a Rama, xogan para Aba, que pega contra o bloqueo. Cota agora xoga para esa zona 4, quedabase a bola no bloqueo a Javier, non logrou levantala. Seguirá Mariño, saque flotante, buscando fondo a Rama, boa recepción, Álvaro xoga para Aba, pega contra o bloqueo e a defensa pasa ao campo de Calasancias. Pitan punto e tarxeta amarela amarilla pola protesta. O árbitro quere cortar estas actitudes. E agora vai Aba ao saque, saque flotante, saque asustadiño que queda na rede. Tivo fortuna neste caso Aba. Voltaba ao saque. Daniel Tomás recibe ben, xoga Cota polo posto, finta Mariño. Fai o mesmo Calasancias, pero Aba erra por 1 metro, falla esa bola e prepárase Díaz para o saque. Saque flotante, sen problemas para Pablo Allegue, xoga polo central con Javier. Empuxa esa bola cara a liña de 3. Punto para o Calasancias, 15-17. Outro set axustadiño. Califano saque flotante. Recepción quedase moi corta, pero colocou moi ben Cota, tirándose o chao. Ataca Pablo Allegue, pega contra o bloqueo, agora finta o propio Allegue. Pitan punto para o Calasancias. Imagino que tocou na varilla esa bola. Seguirá Califano saque, 15-18. Flotará ese saque, busca Daniel Tomás. Cota xoga polo medio con Pablo, frenou a bola o bloqueo, xoga tamén polo central o Calasancias, ataque durísimo. Pasa a defensa outro campo, cara fora e punto para o Calasancias. Saque en salto agora de Califano, que pisa a liña.
Agora vai Pablo saque. Sacará en salto. Recibe Ben Rama. Xogan polo medio. Ataque brutal de Javier. O Cala Sánchez está a sacar os puntos pola superioridade física no ataque. E o Corbis por errar menos e xogalas intelixentemente, aínda que tamén o fallaba por parte do Cala Sánchez. Agora xoga polo medio, moi intelixente Cota, concedendo esa bola para Germán, que busca o fondo da zona 5 e consegue o punto. Agora vai o mellor xogador do Corbis, polo de agora. Prepárase Cota, saque en salto. Recibe Pablo Allegue. Ten que colocar de brazos Álvaro. Moi bo ataque de Aba. A estadística de ataque deste xogador ten que ser fantástica. Que agora sube a rede para que saque o colocador Álvaro. Corta xoga polo medio con Germán. Este empuxaba a bola. Cota ahora xoga polo posto, que tamén finta. Estivo atento Rama. Xoga agora por Aba. Ataque durísimo de Aba, que se atopou nesta ocasión co bloqueo do Corbis, que se impón e saca o punto. Vai Daniel Tomás o saque. Saque flotante. Cruzado a zona 5. Ataca Teo. Buscou o fondo este xogador. Fixo moi ben. E volta Llegue o saque. Anima a afección do Cala Sánchez. 18-22. Vai co saque en salto Pablo Allegue. Vaise lle cara fora. Tal vez debe pensar en voltar o saque flotante. 19-22. Non lle queda moitos máis puntos ao Corbis. Ten que reaccionar xa. Vai Germán, central o saque. A piques de pisar de novo a liña. Complicouse a defensa, pasará a Fribol Rama. Germán cede dedos. Cota xoga por zona 4. Bloqueo monumental de Aba. 19-23. Vai Teo, un dos saques máis seguros do Cala Sánchez. Flotará agora Teo. Recibe complicado Daniel Tomás. Queda no bloqueo esa bola. Esa colocación foi un tanto estrana. Atacaba Aba. Pasa Fribol o Corbis. Pablo defende moi ben. Habilita o colocador para xogar con Javier, que cruza a bola. Bo xiro de ombreiro e saca o punto. 19-24. Punto de set para o Cala Sánchez. Seguirá ese saque seguro de Teo. Saque flotante. Escápase ya Pablo. Cota tira a zona 4. Buscaba o fondo. Ataca Javier. Cota non estivo agachado. Debería haber estado aí para tirarse. 1-2.
Voltamos ao cuarto set. Podería ser o último en caso de que gane o Calasancias. Iríamos ao quinto, o tie break se gana o Corbis. Ten o saque o Calasancias que comenzará a KR1. Todo listo. Prepárase Álvaro Souza para o saque. Saque flotante, complicado, pero boa recepción de Daniel Torres. Atacan polo central, bloqueo Calasancias, pasa Frívol Cota. Pudo haber dobles, xoga con Teo. Este resolve buscando fondo. Comeza ganando Calasancias. Primeiro punto para eles. Volta o colocador o saque. Vai Álvaro Souza, saque flotante, pásase a recepción a Daniel Tomás e Teo aproveita, 2 puntos seguidos para Teo. Quedoulle a placer esa bola, ese penalti. E agora axustou tanto Álvaro que pegou na cinta da rede e cae no seu campo. Agora Mariño no saque. Bo saque flotante, sen problema para Rama. Atacaba. E como non, resolve o xogador do Calasancias, o mellor do encontro con diferencia. E agora Llegue, capitán do Calasancias, diríxese ao saque. Agora flotará, moi bo saque. Cota xoga para Díaz, que foi quen recibiu esa bola. Álvaro xoga para zona 6 con Pablo. Concede o punto. Di que tocou na esquina desa zona 5. Pablo está xogando moito co fondo. É un xogador que quizáis poda cortar un pouco máis as súas bolas en ataque. Cota xoga agora de novo para Díaz, impón o bloqueo Calasancias, se rebotaba a bola para o campo. Calasancias atacaba, pega no bloqueo, salva Daniel Tomás co puño. Cota insiste en Díaz, este contacta mal. Ca bola, manda directamente cara fora. Un 5 e pide tempo Corbis. De la Gama decidiu pedir este tempo do que voltamos agora porque ten que cambiar desde o inicio. Este 1-5, saca Llegue, flotante, complícase a recepción a Daniel Tomás. Moi ben buscado ese fondo. Saca o punto Corbis, necesitaba este cambio. Vai Díaz o saque, xogador polo que estuvo apostando Cota. Boa rece de Rama, xoga polo medio con Teo. Vai ter que pasar a Frívol o Corbis. Rama cede ya Álvaro moi ben e Aba esnaquiza a bola entre zona 5 e 6. De la Gama indícalle o seu líbero a Vázquez que debían meterse máis. O bloqueo debía estar posto para cubrir a zona 5. Agora boa recepción de Vázquez. Toma Serra na finta, quédase en na rede. Un xogador con claroscuros neste partido.
capaz do mellor e do peor. E agora vai Teo, saque flotante. É raro ver un erro no saque deste xogador. Un xogador moi fiable. E agora vai Pablo Rodríguez. Sacará en salto. Bo saque, quedaselle en zona 5 a Pablo Allegue. Califano pasa a bola. Cota xoga para Daniel Tomás. Está atento Pablo. Álvaro xoga polo medio. Xogaban a bola curta por atrás, pero estivo moi atento Germán. Non lle deixou pasar. E imponse ese bloqueo estremecedor. Agora Pablo Rodríguez o saque en salto. Bo saque con fortuna tocando na rede. Coloca unha man para o central. Defendeu ben o Corbis. Daniel Tomás atacou como puido. E Aba sigue a facer puntos. Este xogador debe levar moitos puntos no seu haber. Saque flotante agora de Aba. Daniel Tomás deixa en zona 6. Coloca a Mariño, que ataca como pode. Agora Aba ataca duro ao fondo. Daniel Tomás rescata co puño. Javier defendía esa bola un pouco mal. Tiña que agacharse Álvaro para colocala. E cedeu o primeiro tempo central, que atopou o punto empuxando a bola que era a zona 1. Agora vai Aba, saque flotante. Xogan con Daniel Tomás no ataque. Defende Califano. Rama deixa en zona 6 para Pablo. Pablo está querendo pegar todas as bolas con forza, o que está repercutindo en moitos erros. E agora saca Cota, moi bo saque, excelente recepción de Pablo, finta Álvaro, pero atento central do Corbis aí, pero non pudo facer nada. Agora co central o que lle tocaba bloquear, e Javier reventou na contra o peito de Vázquez, saca o punto. Agora Califano saque, flotará, bo saque, sin problemas para Daniel Tomás, pero pasouse un pouquiño e Cota colocou de brazos. Agora vai se Aba. Vai entrar Izan por Daniel Tomás. Izan, que foi o mellor xogador do torneo infantil. Entra este xogador xoven. Saque flotante. Punto directo. Queu claramente dentro. Reclamo Calasancias, pero eu vin adentro. Foi dentro claramente. Moi bo saque do infantil. Insistía en sacar esa zona, pero quedoulle na rede moi axustadiña. Javier o saque. Saque flotante, longo. Recibe Vázquez de dedos. Ataca Díaz, pega no bloqueo. Unha xogada na que non pode rescatar o Calasancias. Vai Germán o saque. 8-11. Saque horrible de Germán, quedoulle moi abaixo. Se non chega a pegar no seu compañeiro, quizáis pasaba esa bola por debaixo da rede.
volve a R1 o Calasancias, saca Álvaro, saque flotante, vai ser un pouco a Izan, ataca a Díaz, zona de conflicto entre Rama e Califano. Gael Mariño saque flotante, Rama mala recepción moi baixiña, ataca o central Teo, Cota para Díaz, está a insistir neste xogador, defende ben Rama, Álvaro xoga para Aba, pega na parte superior do bloqueo, rescata a defensa, segue a atacar Díaz, finta esa bola, Álvaro xoga para Aba, que a pasará de dedos, pona de primeiras, que xogada espectacular. Pablo colocou de primeiras para Cota, este non dubidou e saca un punto excelente. Xogada de moita calidade. Saque flotante de Mariño, moi boa rece de Rama, xoga a bola rápida por Aba, coloca como pode, pasa Frivolaba. Izan defenda de dedos, xoga Cota con Díaz, quedou llena rede esa bola, punto para o Calasancias, vai a llegue o saque, saque flotante, moi longo, errou moito no partido de hoxe no saque. Agora vai Díaz, saque flotante, case saca o Eis, toca cos puños Rama, pero non pode levantala Teo, e tempo morto do Calasancias, tempo morto de Asier. Víamos moi descontento Asier cos seus xogadores. Saca agora flotante Díaz, quedalle mal a rece a llegue. Álvaro colocou como puido, pasa Frívol Cota. Coloca atrás Álvaro e resolve Aba. O Corbis tamén está fallando un pouco na lectura. O colocador do Calasancias canta moito sempre a donde vai colocar, ademais de que sempre entra a colocar a velocidade da bola, o que complica o propio colocador feito de colocar, non se apresura a chegar á zona onde cae a bola. E agora fanlle unha moi boa finta do colocador do Calasancias, saca o punto. O central que vai agora o saque, Pablo. O árbitro pensa que hai que limpiar esa zona onde se tiraron os xogadores do Calasancias. Xa se retoma o partido. Pablo o saque, saque en salto, vaise directo para fora, contactou moi mal. Sae do campo para que entre o líbero Vázquez. E agora vemos o xogador que está sendo o mellor do partido, Aba.
Boa rece de Díaz, e Izan atacaba aí. Xogou moi inteligentemente o infantil contra o bloqueo. Saca un moi bo punto, o xogador máis baixo na pista. Parece que se desfixo a protección do poste da rede. O asistente do Calasancias ven axudar o segundo árbitro. Moi boa xogada do MVP do campeonato infantil. Non ten medo de xogar cos grandes, cos junior. Un xogador moi prometedor o que ten o Corbis. E agora vai Cota ao saque, agora flota Cota. Álvaro comete falta claramente. Non podía levar a bola desa maneira. Vai o saque Cota, que deixou o saque en salto para asegurar, saque flotante. Álvaro xoga moi ben polo medio. E Javier pegou na contra Cota. Un xogador moi bo, o mellor do Corbis, pero que quizáis está pecando un pouco de non se agachar demasiado para as defensas. Podría haber feito un pouquiño máis nesa xogada quizáis. Agora recibe moi ben Vázquez, xogan con Germán polo medio. Aba non pode defendela. Vaiselle cara ao banquillo. Protéstalle a ser o equipo. Moi desgustado. 16-16. Ainda que a verdade, Aba quizá ese o xogador o que menos se lle pode reclamar algo. Está sendo o mellor do partido. Moi bo ataque de Aba. Non para de sumar puntos o posto deste equipo. Entrate o campo central, vai Javier o saque. E sae o líbero Rama. Saque flotante. Horrible de Javier. De central a central, Germán cara o saque. Anima a afección do Corbis. Vai Germán, saque flotante. Álvaro xoga para Aba. Que ataque espectacular. Desde zagueiro buscando fondo. Este xogador está a ser o problema principal para o Corbis. Álvaro saca flotante o colocador. Cota polo medio. Defende Álvaro. Califano coloca para Pablo Allegue. Outro bloqueo. Moi ben. O bloqueo do Corbis agora. É importante que ese bloqueo este ordeado, porque quizáis na labor ofensiva é superior ao Calasancias e o Corbis ten que vir da defensa da recepción. Mariño saque, bo saque flotante. Pablo está a recibir moi ben. Aba ataca por riba do bloqueo, pero foi fora. Decía Aba que tocou no bloqueo, o árbitro di que non. Eu tamén non vin que contactase nese bloqueo en ningún momento. Vai Mariño de novo saque. Saque moi longo, moi boa recepción de Califano. Xogan de novo por Aba, que finta. Rescata ben Pablo. E intentou pasala de dedos Cota, pero mandouna directamente cara fora. Vai Pablo. Errou moito no saque, sobre todo saltando. Voltará a flotar. Saque longo, Izan sen problema. Xogan para Díaz. Esnaquiza contra Rama, pero pasa o campo do Corbis. Colocan para Cota, pega contra o bloqueo. Escápase un pouco a Díaz, rescata Izan. Pasará Fribol, non chega a tempo Pablo. Non pudo imprimirlle a forza suficiente de brazos para pasala. 19-20, máxima igualdade e tensión nos dous equipos. Os dous queren ese terceiro posto.
Saque flotante de Pablo, Izan deixa no medio do campo, Cota xoga para Díaz, busca o fondo, pero erra moito Díaz. 19-21, tempo para o Corbis. De la Gama viuse forzado a pedir este tempo do que voltamos. 19-21, Corbis non pode perder este set, necesitan chegar ao tie break e Calas Ancias tratará de cerrarlo canto antes. Saque de Pablo Allegue, erra cun saque flotante, non está a ter o día o receptor do Calas Ancias. Animan os xeareiros do Corbis, saque flotante de Díaz, complicada recepción de Rama, atacaba como pode, defende moi ben Mariño, agora ataca Izan, o infantil, sen problema para Rama, atacaba, ataque moi intelixente, buscando o fondo da pista. O xogador máis resolutivo do Calas Ancias, cando se dirixe Teo saque, ese dorsal número 15, saque flotante, recibe Ben Vázquez, Cota xoga para Izan, están apostando moito por este infantil, agora para Aba unha bola difícil, pero resolve moi ben, é complicado atacar esas bolas que ven colocadas directamente dende detrás túa, pero resolve moi ben este xogador. Fantástico partido de Aba. Vai retornar Daniel Tomás por Izan, buscando centímetros na rede, tanto para o bloqueo como para o ataque. De la Gama desfai o cambio, 20-23, non se poden permitir ningún erro máis. Teo saque, ata o fondo, reciben como poden, dobles de Mariño, aunque non os pita o árbitro. Ataca Aba, defende Mariño, queda ya para hacer a Javier que manda cara fora, dalle o punto a Corbis. Neste caso doulle a razón o Calas Ancias, esa bola foron dobles, pero o árbitro deulle licencia ao Corbis ante o axustado marcador. E agora entra Manuel o saque por Pablo. Anima, afección do Corbis, saque flotante, bo saque, Rama recibe ben, xogan para Aba, resolutivo como sempre, Mariño puña o brazo, pero pouco puido facer ante a potencia do posto do Calas Ancias. 21-24, punto de partido para o Calas Ancias, recibe Daniel Tomás, Cota xoga para o propio Tomás, Serra, e o Calas Ancias leva o partido. Temos terceiro neste campeonato junior, que será o Calas Ancias, e cuarto posto para o Corbis. Apláudense os dous equipos. Ata aquí este terceiro e cuarto posto. E agora nos intres viviremos a final entre o Aldebarán de San Sadurniño, club local, e o Boiro.